Ola, son Ángel Fole e moitos considérame un dos millores narradores da historia da literatura galega. Non serei eu quen lles leva a contraria. Estamos falando dende aquí por varias razóns. Unha delas é que estou convertido en estatua de bronce xusto ao outro lado desta praza e moita xente retrátase comigo. Outra será que Lugo e as súas xentes san moi ben descritas nos meus contos. O cárcere eclesiástico foi mandado a construir a mediados do século XVIII polo bispo Izquierdo, un prelado ilustrado que se preocupou moito polo progreso material de Lugo. A razón de facer o novo cárcere foi humanitaria, pois o antigo tiña unhas condicións hixiénicas terribles. A pesar das moitas reformas que o edificio sufriu polo seu cambio de uso, no teito aínda podedes ver as garitas que o poloaban. Esta praza chámase Campo Castelo, porque na Idade Media había aquí un castelo reforzando a muralla. Onde está a miña estatua, detrás da casa do concello, é a praza de Anxo Fernández Gómez. Esta é a parte da cidade medieval que se chamaba Burgo Novo, conformado sobre o eixe da rúa de San Pedro, que vai por xunto a igrexa de Santiago a Nova cara a porta da muralla tamén chamada de San Pedro ou Toledano. Hoxe é unha zona de pequenas tendas e establecementos hostaleiros sempre agradable de pasear e moi especialmente de noite.